A Consellería de Medio Rural non quere dar explicacións dentro do Consello Agrario de por que non vai resolver a convocatoria de incorporacións do ano 2025. O pasado luns 16 de febreiro, o Sindicato Labrego Galego presentamos formalmente a inclusión na orden do día dun punto para falar e que nos explicara no Consello Agrario por que non van resolver as incorporacións do ano 2025. Onte comunicábamos a negación e que non iban a incluílo no orde do día. Por iso nos concentramos hoxe aquí en Santiago de Compostela, diante do lugar onde se celebra o Consello Agrario, para amosarlle a Consellería de Medio Rural que non poden deixar colgadas as máis de 350 mozas e mozos que no ano 2025 solicitaron a axuda de incorporación. É que o que ten que facer a Consellería de Medio Rural, como mínimo, é dar explicacións nos órganos legalmente constituídos de por que de forma caciquil decide xuntar a convocatoria do ano 2025 a do ano 2026, animando de forma indirecta a que moitas mozas e mozos renuncien a incorporarse á actividade agraria. Mais ou menos, non? Conselleira do PP. Pois estamos aquí porque o ano pasado, no 25, pedimos a incorporación agraria con toda a burocracia que eso nos supuxo. A Xunta publicou un DOGA que iba a resolver en xaneiro e iso quere decir que entre xaneiro e como moito febreiro íbamos a ter o primer pago das nosas incorporacións. Non resolveron, comunicaron no campo galego, nin siquiera nun DOGA, que nos iban a xuntar co 26, eso quere decir que nós este ano deixamos os nosos traballos, empezamos a facer moitos investimentos e de repente nos vemos que este ano temos que estar paradas e nos parece moi injusto e non sabemos que vamos a facer neste ano e, bueno, queremos protestar porque nos parece super injusto que digan que apoian o rural, que apoian o relevo e que dan incorporacións cando non é certo e non sabemos que vai pasar. Non hai relevo, sen axudas, non hai relevo, sen axudas. Onde están os cartos do rural? Onde están os cartos do rural? Pois vimos de asistir ao Consello Agrario Galego que se celebrou hoxe, onde o Sindicato Labrego Galego meteu como unha reivindicación e un punto para tratar o tema das incorporacións. É un tema que nos preocupa enormemente porque as solicitudes de incorporación da convocatoria 2025, alrededor dunhas 460 solicitudes, están a día de hoxe sin resolver. Por lo tanto, nos parece algo super injusto que a xente a día de hoxe non sepa nada da súa solicitude. O que nos trasladan de parte da Administración é que esas solicitudes da campaña 2025 se van a coller e meter como a rescatar para a convocatoria do 2026, co cual a xente tería que esperar case outro ano máis a que as súas solicitudes sexan resoltas. E como dice esta pancarta, somos persoas e non expedentes. Boas, son Antón e a min, a diferencia de outros, aprobaronme a incorporación, pero botaronme para atrás o plan de mellora que tiña preparado para a miña explotación na pastoriza e a raíz de eso decidimos renunciar á incorporación porque non se poden facer frente a todo. Eu son a quen lle toca incorporarse para unha familia, que a nosa idea, o noso plan é vivir do rural e dar de comer aos nosos veciños dun xeito sostible a longo prazo, para sempre, de porco celta e de horta. E levamos as primeiras 6 semanas de este ano esperando algunha novedade, algunha nova sobre estas benditas incorporacións que son un pé moi importante. Diría imprescindible para arrancar con eso e a mediados de febreiro non escoitamos nada, senón limos en campo galego que as incorporacións de 2025 temos a gran oportunidade de formar parte da convocatoria de 2026. Podéis imaginar a reacción a eso, pero
estamos esperando 40.000 euros, que nos vai a arrancar toda unha vida e dar de comer a moita xente que agora mesmo está mercando en supermercados, de lonxe, e que pode ser a kilómetro cero, moi sostible, e non vai ser posible. Imos ter polo menos un ano da nosa vida máis esperando e sin saber se vai poder ir adiante. Pode que nos rendimos, pode que non se sabe.